O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen. Para llegar al retiro sin penas. Novo programa que inauguramos hoxe, O futuro é hoxe. Con Modepen están con nos Alfredo Hernández. Bo día, Alfredo. Hola, bo día. Tamén Eloi Delgado. Bo día, Eloi. Hola, bons días. E Manuel Martínez Tato. Bo día. Bon día. Hoxe comezamos este programa co obxectivo que xa perseguíamos coa nosa sección no programa Día a Día, que era abordar diversos asuntos que están conectados directamente co tema das pensións e demais. Hoxe o tema creo que moi interesante para inaugurar este novo programa, este novo espazo. E bueno, Alfredo, gostaríame que puideras ti presentar o tema de hoxe. Encantado. Bien, el último programa en que cerramos un ciclo, hablábamos de un tema que decía tu abuelo te lo quiere quitar todo. Claro, esto lo estuvimos reflexionando y hoy queremos empezar esta nueva oportunidad que nos da Radio Municipal de Tui para hablar e intentar contradecir el título este que utilizamos el programa anterior. Y quiero decir, el título de hoy diríamos: ¿qué pasa con el dinero que cobran los pensionistas? ¿A dónde va ese dinero? La importancia de la economía en los pensionistas. Y yo, dicho este planteamiento, pues ya paso la palabra a mis compañeros que van a ir desarrollando este tema. Perfecto. Creo que agora vai a falar Eloi, non? De Bien, cifras en concreto. Bueno, non hai problema ningún. Falando, digamos, seguindo co tema, está claro que hai uns datos que son, a verdad, preocupantes. Hasta ahora non se lle daba maior trascendencia que aquilo que se comenta en calquer tertulia ou en calquer comida familiar ou en calquer momento. Pero había os avós, ademais está demostrado con datos oficiais, é dicir, hai unha serie de estudios que non fallan. Mentre no 2010 había como un 20% de avós que axudaban na familia, actualmente é un 80%. Que, visto fríamente, dá moito que pensar. É dicir, logo dá impresión, sales á calle, de que non solamente non se pensa, sino que, ademais, xa non digo que se agradezca, sino que non se publica. É dicir, imaginádevos na economía do país, na economía doméstica, digamos, ese aporte económico e aquel outro aporte que non se valora, está infravalorado, que é o aporte, digamos, anímico, de tempo dedicado á familia e aos netos, que eso ten que ter un valor. É dicir, eso, se ademais o valoráramos, serían, vamos, incalculable. Porque, claro, se non tens que pagar asistencia social, babies, criadores e cuidadores, e senón, facer máis guarderías. Sí, ao final eu tamén penso que o damos por sentado, non? Claro. Os avós e as avós sempre cuidaron os netos, entón parece que é algo que ten que ser. Co agravante, ademais, que non é pouco, o que supón privar de unha certa liberdade e dun dereito a disfrutar despois de chegar á xubilación, porque prácticamente hai un tempo moi grande que non dedicas a ti mismo. E logo, un pouco para rematar co tema do que supón este tipo de porcentaxe, está demostrado ademais, simplemente os datos están aí, en cada momento iremos dando, que a cambio deso, a maioría dos que teñen que facer esa labor, porque é unha gran maioría de avós, de avoas, é a costa da calidade de vida deles. É dicir, está demostrado, ti falas co servizo de farmacéuticos e demais, que hai cidadáns, hai pensionistas que deixan de comprar incluso medicamento habitual, o reducen, porque, claro, teñen que destinar a mellor, cando chega ao principio do mes, unha parte a pagar o recibo da luz, ou a axudarlle a pagar a guardería, etc. É dicir, o problema non é pouco. É dicir, que se chegue, xa remato, é dicir, que se chegue a plantexar un ano tras outro durante estes últimos anos, estes últimos tempos, que os avós
non só non aportan, sino que arruinan o país, é para un pouco dar a entender que ou somos tontos, os que o falan son descerebrados. É dicir, porque simplemente salir á calle ou vivir nun entorno normal e corriente. Nós sempre nos dá a impresión de que os que publican isto e se dedican a decir estas barbaridades son xente, digamos, de moito poder adquisitivo, planes de pensión multimillonarios e que non teñen que facer, e como as súas empresas lle dicen que hai que decirlo, pois se dedican a lanzalo. Pero eso non é para nada o que é a realidade. Entonces, isto temos que ilo pouco a pouco dando a coñecer e valoralo puntualmente e que a xente entenda que temos esa labor. Nun dos artigos que me compartíades estes días falaba dunha porcentaxe, 80% dos avós que axuda económicamente, porque tamén estamos falando dese tempo compartido cos netos, por dicilo de algún xeito, dedicado aos netos, tamén aos fillos, pero hai unha axuda económica. A terceira idade en España dedica 290 euros de media cada mes a axudar a súa familia. Por lo tanto, nesas cifras que dabas ti, Eloi, precisamente 290 euros de media cada mes. Tato, isto ten unha repercusión social moi importante tamén. Eu diría que somos os sustentadores da miseria neste país. No, si non fose a aportación e a axuda dos abuelos e as abuelas, está claro que isto sería outro mundo. Outro mundo porque, según o CIS, o Centro de Estudios Sociales, o 47,6% dos abuelos dedícanlle alrededor de 7 horas diarias para cuidar os netos. Unha xornada laboral? Vestilos, Unha xornada laboral? Claro, unha xornada laboral. Vestilos, leválos ao colexio, ir a buscarlos, darlle de comer, leválos ás actividades. Bueno, eu estudio que a media deste 47,6% dedica unha media de 7 horas. Logo hai un 20 ou un 30%, porque este lado dos estudios sociolóxicos é moi complicado, que está nas 3-4 horas. E logo hai un porcentaje que esporádicamente axuda. Pois van de vacacións ou ten tal, pois axuda esporádicamente. Pero entre un 80 e un 90% dedícanlle un tempo aos seus netos para axudarlle ás fillas e aos fillos. A parte, a aportación económica. Porque non é só unha dedicación de cuidar os nenos, levarlos ao colegio, senón vestirlos, comprarlle libros, pagarlle non sei que... É que o que se coñece, ademais, Tato, é que os avós están para consentir os netos. Claro. Unha implicación tamén que imagino que está aí. Entonces, a pregunta que nos tiñamos que facer é: realmente estes tertulianos, doutores da Santa Iglesia Católica, teñen dereito e a despachatez de dicir que os abuelos rouban? Que nos lo quedamos todos nosotros. Que nos lo quedamos todos. Quen son eles para poñerse diante dos micrófonos en unha televisión pública e hoxe falar dos Eso dos Ángeles e mañán da Catedral de Tui? Que conocimientos teñen? Que sociales, que datos teñen? Cuando estadísticamente os datos oficiales do CIS demostran que os abuelos hoxe na parte máis baixa, máis necesitada desta sociedade, son os que están aguantando o chaparrón. Claro, e que gran parte das pensións, como dicía fora de micros Alfredo, cando chegan, rapidamente marchan gran parte deses ingresos, porque están dedicados aos fillos, aos netos. O agravante cal é? O agravante é que, precisamente, as pensións máis baixas, os mileuristas, pensionistas, son os que están soportando esa carga porque os seus fillos tamén son necesitados. Veñen de unha situación humilde en onde teñen máis necesidades. Os que cobran xa, a van subindo, pois, digamos, que o estatus social vai modificándose. E non é tanto o costo na casa, non? Pero as casas sociales onde a filla ou o fillo ou tal, pois anda puesto de traballo de aquí para ali, ou xe aquí mañán ali, ou limpiando portales,
Pois non dá. Eso é unha realidade como un tempo. Entonces, as abuelas e os abuelos son os que están sacrificando a súa vida, sin poder disfrutar dela. Estos sinvergonzas siguen falando do que non teñen ni puta idea. Tú cuenta que ahora en febrero el montante de las pensiones fueron casi 13 millones de 13 millones de euros, ¿no? Para... Claro, ese dinero automáticamente ha ido a lo que están diciendo aquí mis compañeros, de ayuda a la gente. O sea, automáticamente se ha puesto eso en circulación, o sea, se han comprado cosas, o sea, todo funciona gracias a ese dinero. Claro, o que queremos explicar é que o que tentamos con esta conversa é que o diñeiro que se dedica ás pensións non é diñeiro perdido, no senón se que é un ahorra. diñeiro que se está movendo. Se mueve enseguida, no se ahorra. A ver, si a estas edades que estás jubilado tienes que empezar a ahorrar, no tiene ningún sentido. Quiero decir, has tenido toda una vida laboral para poder tener tus ingresos y tus ahorros y tu pequeño o gran patrimonio. Entonces, automáticamente este dinero o lo gastas en ti, que tampoco lo gastas, o lo repartes entre tu familia. O sea, lo que sí es cierto que ese dinero no se ahorra, se pone automáticamente en circulación, y eso tiene una gran importancia para este país, que ninguno de los juntaletras estos que decía antes Tato habla de este tema. Entonces consideramos que tendremos que por lo menos hacerlo ver, ¿no? Imagino que unha das críticas que podedes recibir é, por exemplo, non queredes pasar tempo cos vosos netos. Iso é certo? No, que va. No, Yo te digo que no. Yo estoy encantado. Claro. Pero non é o mesmo. Eso es lo más bonito que nos ha pasado en nuestra vida, a todos los que somos abuelos. Hai un dito en Galicia, en España, pero en Galicia o vivimos os que xa estamos xubilados e os que fomos pais. Eu creo que é bastante generalizado, é dicir, por desgracia, digo por desgracia no sentido desde a nosa visión, os que viñamos dunha xeración onde cada casa tiña como mínimo 5 fillos. Nós non baixábamos de 3, e de repente, pois, tes 3 fillos e tes un neto, é dicir, aquelo de que demandas dos que veñen atrás parece que, home, si que era un neto, si que era unha neta, si nós demandamos iso, ademais, aunque só sea por cubrir aquel opco e aquela necesidade que temos de repartir afecto, que a veces non tuveche tempo de dedicar aos fillos, lóxicamente nadie pode decir o contrario, é dicir, nós, si máis houbera, máis esforzo faríamos. O que é unha gran paradoxa e ademais é un pouco o que te arrastra a estar permanentemente na rúa e permanentemente recordando é que incluso os gobernantes están permanentemente dicindo o nacen máis niños ou el país non se mantiene, e eu digolle, pero vamos a ver, hombre, primeiro, cos que hai se mantén de sobra. Depois da pandemia nos deixaron a hucha vacía e a hucha sin aportar todo o que hai que aportar. Ahora mismo está en números verdes, es decir, positivos. A finales de 2025 estaremos seguramente na hucha, habrá como en torno a uns máis de 20.000 millóns de cando nos desfalcaron 66.000. A partir do ano 2011 hasta o ano 2017. Y que nunca más se supo. Sí, bueno, ese será noutro programa cuando toque, é dicir, pero que si tocará, claro, pero que non, xa non digamos ahora mismo, non nos planteamos, nós estamos pensando, e eu creo que estes programas teñen que ir en esa línea, ou polo menos nós pretendemos que sea así, ir borrando o pasado, porque con eso non se vive, e ir facéndolle pensar, non só nós, sino os que veñen, os que vides detrás, que hai que pensar en futuro. É dicir, a idea é esa, é dicir, pensar en que cando falemos de algo que é unha realidade que é positivo e que é posible, sobre todo que é posible. É dicir, as pensións non é unha falacia, as pensións, por sorte, se manteñen e ademais se manteñen folgadamente. Oxalá estuveran máis axustadas, a cambio de que foran máis altas, é dicir, as medias foran máis altas, porque eso suporía máis, digamos, facilidades para convivir e para vivir dentro das propias familias. Pero a paradoxa é que non son máis altas e, ademais, cada vez que se pretende subir 10 euros,
é unha pelexa permanente, dicindo, negándonos un dereito, e ademais non é un dereito, é algo que ademais está aí. É noso, está na caixa, é dicir, está contemplado na lei. Oiga, non poña trabas, facilite. Y que es factible. Claro, é que sea a realidade. Es decir, Claro, o sea, por mucho que lo diga la ley, si no hay posibilidad, pues se queda con la ley. Pero es que aparte de que lo diga la ley, es factible. Está demostrado que son sostenibles, totalmente sostenibles. E pensar precisamente a colación do que dicía Loi en que o futuro xa é hoxe, non? Naturalmente. Xusto como se chama este novo programa. Así que como conclusión de esta primeira conversa é que sí queren pasar tempo cos netos, pero hai que visibilizar ese tempo dedicado, ese diñeiro invertido, non? Vamos a ver. Hai, dentro dos estudios do CIS, fai da relación social abuelos-netos e tamén a parte negativa que hai. Claro, como en todo. Que hai, ¿no? Entonces, na parte positiva é moi importante tanto para os netos como para os abuelos ter unha relación normal e tal. Cal é a parte negativa? O abuso de horas de atención ao neto. Sí, claro que sí. Igual que cando se traballaba aquí 16 horas, pues claro. terminaba reventado. Non, hai outras idades. Que provoca iso? Provoca, está hablando, eu digo estudios do CIS, pero provoca unha situación de tensión nos abuelos porque non teñen tempo para eles, porque cando queren ir ao dentista ou tal, pois teñen que aplazarlo porque o neno hai que levarlo ao médico, por exemplo. Sí, unha responsabilidade engadida. Exactamente. Entón, esa responsabilidade os está agobiando. A esta xente que lle dedica moitas horas aos seus netos, ¿no? Pero os está agobiando. E iso, que non paga? Los abuelos. Os abuelos. Os abuelos. Os abuelos. Bueno, os fillos non, os abuelos. E veñen estes gilipuertas a contarnos historias para non dormir. Vamos. Ya. O tema este é un tema complexo, socialmente complicado, porque isto non surdiu así porque sí, isto empezou a xurdir da necesidade, da miseria da crise do 2008. Aí empezou logo o COVID volveu a agravar e tal, e sigue agravando, e entonces se están aproveitando os estados e os grandes lobbies económicos, as grandes empresas, de salarios de miseria. Non se pode subir porque non dá, pero como non quere subir un 3%, hijo puta, os teus beneficios este ano foron 3 ou 4 mil millóns. Pero de que estamos falando? O tema de hoxe suscita debate. O anterior retiro. Es que te ha salido tal como lo sientes. Claro, somos persoas e moitas veces pois respondemos así, non? Sí. En calquera caso, primeiro tema deste programa que comeza hoxe continuando coa nosa intención, con este espazo compartido con Modepen, e volvemos a falar en 2 semanas con outro novo tema. Sí. Eu quería agradecerlle á Radio Municipal de Tui o brindarnos este programa para poder tempo máis a explicarnos dentro do noso mal saber, e a xente pois poder falar máis tranquilidade, con máis tranquilidade, e expoñer as necesidades e a problemática que temos pola situación que se está presentando, ou posiblemente. Non é que se algunha persoa que nos estea escoitando agora mesmo ten algunha cuestión que gostaríalle que tratáramos neste tempo, pode enviarnos esa cuestión, contactar coa radio, saben o número 664061200, e plantexaríamos esa posibilidade. Sí. Sempre e cando non sea un tema personal. Claro. Sí, eso algo conectado co tema das pensións. Que non somos asesores, ¿no? Claro que sí, claro que sí. Es un tema que sí, que me apunto a lo que acaba de decir
tanto en cuanto a Radio Municipal de Tui como a la sugerencia que ha hecho, ¿no? De que estaríamos encantados que nos pregunten, bueno, pues queríamos saber más, a ver, ¿qué pasó con esos 60 y pico mil millones que nos robaron y desaparecieron de la carta de la caja de pensiones, por ejemplo? O día que nos revolvan, facemos un cocido aquí na panorámica. Pois iso, ata aquí chega este primeiro programa. Sí, volvemos ao mismo, é dicir, eu vou deixar caer unha frase que ademais escoitei, me chamou moita atención, non sei quen é o autor, pero ven moi a conto e permanentemente, polo menos na miña memoria, vai quedar en algún momento, poremos algunha pancarta, é dicir, porque vai dirixido un pouco a todos, desde nós hasta que están agora escoitando ou están enfrente, é dicir, non esquezades por que estamos aquí, que é o que plantexamos e o que defendemos, e esa frase era moi simple, dicía, se hoxe non loitas, mañá non chores. Tal cual. Tomade nota porque realmente non estou falando de hoxe, e senón, por desgracia, xa iremos vendo pouco a pouco, cada vez vamos ter que apretar máis porque os ventos que corren son de recortes, non tanto de guerra non, xa hai moito tempo que nos pasou todo eso, é dicir, pero sí de, digamos, recortes e tratar de que o que non teña menos e o que ten a pensión corta sea máis corta todavía. Entonces, claro, estamos falando de que efectivamente, por desgracia, además en Galicia concretamente, as pensións estamos a cola do valor das pensións, e curiosamente o galego e a galega tradicionalmente foi sempre un matriarcado, foi sempre un defensor da familia, non vamos a entrar en valores sí ou non, se nota e é onde as pensións son máis baixas, e é onde o esforzo é maior, está demostrado, é dicir, pese a nosas carencias, a non ter onde meternos, cada vez dedicamos máis tempo e máis diñeiro do pouco que temos, e isto hai que darlle unha volta, isto hai que cambiálo seña como seña, e hai que dicillos que gobernan que, en fin, que pensen menos neles e máis en nós. E diso tamén falaremos. Claro. O sea, que non queremos robar nada a nadie, sino todo lo contrario. Yo creo que esa es la conclusión a la que queríamos llegar hoy. Es sempre, ao final, ese objetivo. Es un dinero muy bien recibido y muy bien invertido. O sea, perfecto. Con iso nos quedamos entón e volvemos a falar dentro de 2 semanas. Moitas grazas. Moi ben. Gracias a vos. O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen.